facendo un traballo sí. Que contactamos con Iván Prado sí. Lle fixemos unha entrevista para presentala aquí diante de todos. Ajá. E xa presentaches? Non. Ah, estás ainda... Falamos sobre o Festiclown, Palhaços en Rebeldía, Cultura Activa e que está de viver, que é un circo social en Brasil, uh-huh. Que traballa coas favelas. Sí. Sí, eu estiven con... Eu traballo con Cultura Activa, estivemos en Anchos do Picadeiro, en Río de Janeiro, sí. E unha función foi nas favelas, en Cidade de Deus. E foi unha experiencia moi interesante por coñecer o lugar, coñecer o espacio e logo, bueno, máis sitos tamén. Estamos en Palestina e espero ver por aí, por onde nos chama. E estuvo interesante a entrevista. Sí. Por que te fixeches payaso? Uf, pois... xa non me lembro, pero normalmente cando me preguntan iso, sempre respondo como di un payaso xa moi veterano que se chama Django Edwards, que todos e todas nacemos payasos. Despois co tempo, con tantas leis, con tantas normas, con tanto todo racionalizado, pois temos que facer un esforzo, e máis que aprender a ser payasos, é lembrar cando éramos payasos. Entón, se nace payaso, e bueno, despois eu xa máis a nivel, digamos, profesional, pois foi cando descubrí no Festiclown, que era o Festival sí. Internacional de Clown de Galicia, pois descubrí os espectáculos a payasos como Chaco Bachi, Django Edwards, Leo Bassi, fixen aí algúns cursos de formación, xa máis a nivel, digamos, profesional, pois para, sí. Para montar un espectáculo. E foi aí un pouco no Festiclown, e xa no instituto, bueno, facía teatro, e bueno, sempre fui un pouco payaso, tamén o payasinho da clase, ou sempre estivo aí iso. Moitas grazas. Pois de nada, ata a próxima.